pleno anterior, a verdade é que este auditorio estaba cheo de xente que viu, pois, motivada, non sei por que, non sei que motivos plus ese pleno, pero é unha pena que hoxe non este pleno cheo de xente para poder escutar o funcionamento, o debate que se pode dar aquí, entre o goberno e a oposición. Entón, eu sí que me gustaría que me aclarase a señora alcaldesa, xa que a súa postura neste pleno, no pleno anterior, foi que vostede está, pois, por consenso, por buscar un acordo con a Comunidade de Monte de Tameira, está que a oposición deixemos de alarmar e crear situacións que non son certas, porque ahora mesmo vostede dice de que isto é un proxecto que está en estudio e que non conleva ao mismo debate, que esperemos que veñan todos os informes da Xunta valorando se isto é posible ou non, e depois se vendrá o debate. E, sin embargo, fai uns días, e o señor Mourinho, vostede acompañou esas obras que están executando na parroquia de Pereiras, e vostede cambia o seu discurso e dice de que isto vai ser unha realidade que se vai facer sí ou sí, dependente de que dé igual a quien se estea poñendo, que isto é unha proposta do goberno que se vai facer. Simplemente quero que me aclare aquí cal é a súa postura frente a este proxecto, porque nos pleno non dice unha cousa e que diante dos medios e se colle esa postura de outra maneira. Simplemente que nos diga cal é a súa postura.